podemos ter agora pois uns 10 minutos ou así e despois non quita que despois da segunda mesa pode haber cousas que se relacionen entre unha e outra. Entón, pois a ver se tendes algo. A ver, Celia. Aproveito para decir que Celia Pereira, que o tiña que decir despois, é a secretaria do Grupo de Pensamento e Ensaio e agradeceselle moitísimo a presenza porque eu sei que a xente que traballa polas tardes ten problemas e dous, que vir de Ourense pois non é tan fácil. E representa a sociedade civil, que vos podedes pensar que en Ourense con esa alcaldía pois non hai, pero sí que hai, e Celia aproba. Hola, moitas grazas, Marilar. Entre as cousas boas que ten vir desde Ourense é que che dá tempo a reflexionar moito sobre a paisaxe e sobre moitas outras cuestións. E neste momento da inmediatez e que temos tan pouco tempo para pensar, pois hai que sempre sacar o positivo. Dito iso, nada, moi interesante esas charlas, pero eu teño unha pregunta moi concreta para Consuelo e é cal ou cales son as garantías concretas do exercicio dese dereito subxectivo á paisaxe? Bueno, en primeiro lugar, quizáis é moi aventurado dicir hoxe en día que está consagrado un dereito subxectivo á paisaxe, a nivel de dereito positivo. Dereito positivo son as normas que temos, pero en calquera caso sí que debería haber sí que está positivizado o deber de protección da paisaxe a través de tomalo en consideración en todas as políticas sectoriais, como dixen. Calquera actuación que vai a ter un impacto no territorio debería tomar en consideración o impacto paisaxístico. E interésame moito recalcar que a paisaxe non é as montañas rocosas, os Alpes nevados, a paisaxe é o noso marco de vida, o noso contorno, o que vemos, o que nos rodea, onde vivimos. Hai paisaxes máis singulares, hai paisaxes mesmo que están moi degradadas, pero todas teñen que ser tomadas en consideración a hora de implementar políticas públicas. A Lei de Protección da Paisaxe incorpora a regulación do Convenio de Florencia do Consello de Europa. Ti vas lendo os artigos e todo isto que dixen está consagrado na lei. Hai que planificar, hai que facer un seguimento, hai que dar intervención á poboación, Pero son ese tipo de normas que é moi fácil burlar, que é moi fácil saltar por riba delas con meros formalismos. Entón, bueno, por eso dicía antes Marilar que o meu discurso de ingreso na Academia Galega de Xurisprudencia fora sobre a lingua e remataba, facía un pouco a mesma consideración. As normas nun contexto de inaplicación práctica consentida non valen para nada. Entonces, bueno, pois isto é un paripé, por dicilo de alguna maneira. É fácil facer o paripé nestas cousas, é fácil. E como hai que recoñecer que a demanda social concéntrase probablemente nunhas elites culturais ou na xente máis comprometida ou en certos... non é quizáis unha demanda social absolutamente xeralizada ou superintensa, porque a xente, a hora da verdade, pois dá prioridade a outro tipo de cousas, pois tampouco os poderes públicos se ven ca presión ou co alento na nuca para respetar este tipo de previsións. Entón, garantías hai moitas. Ti lees a Lei Galega de Protección da Paisaxe e, bueno, pensarías que o valor paisaxe, no sentido que lle dei antes, o valor entorno no que se desenvolve a vida humana,
bueno, pois ten que estar moi presente no desenvolvemento das actuacións administrativas, pero, bueno, o certo é que, bueno, por desgracia non é así na práctica, non é fácil saltar con formalidades por riba deste tipo de exixencias, por desgracia. Enrique Montaúdo. Moitas grazas, que estamos aprendendo moito, moi interesante. Hai tantos paralelismos cando falades de temas de medio ambiente, paisaxe, tema de lingua. Unha das cousas que me intriga a min é, volvemos a aparecer o paralelo do convenio europeo, do Consello de Europa, bla, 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 os leigos ou leigas preguntámonos cal é exactamente o estatuto xurídico dunha Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias igual a Convenio Europeo para a Protección da Paisaxe. Ese tipo de normas titúlanos as persoas ou a entidades, a academia, por exemplo, para adotar algún tipo de acción xurídica defensa efectiva das cousas que aí supostamente se protexen. Imos ver. Aí hai, o sea, dous planos, o ser, o deber ser e o ser, non? O deber ser aos convenios que ratifica o Reino de España son a todos os efectos normas con rango de lei, ademais unhas normas blindadas no sentido de que non son reformables internamente. Entón, o legislador interno, cando as ratifica, é que está convencido de que lle convén, que lle interesa ratificar ese convenio, e que foi o que pasou ca Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, que só se abstiveron 2 deputados no mandato de Aznar, é dicir, votaron 348 deputados a favor de ratificala, que tiña uns compromisos como a inmersión lingüística no ensino. Que sucede? Que ese compromiso debería traducirse a continuación en tomar as medidas para a inmersión, que é o que nos leva dicindo o Comité de Expertos cada vez que avalía a carta, ven nos dicindo que estamos incumplindo a carta. Entón, se sigues incumplindo, o normal sería o que se chama denunciar o tratado e dicir, se non o vou cumplir, marcho. Non? Pero tampouco facemos. Que sucede aí? O ser que hai os órganos xurisdicionais e o Tribunal Constitucional teñen unha certa posición de análisis do que os compromete nas súas interpretacións ao dereito internacional, que son, por así decirlo, digamos, como que non queren atarse as mans con normas que pertencen ao noso ordenamento xurídico. E habitualmente nas sentencias do Tribunal Constitucional dinos que, bueno, que poden servir para ver por onde van os tiros, pero que a xurisprudencia constitucional non está comprometida polo que di convenios en vigor en España. Entón, isto que é unha anomalía da nosa xurisprudencia constitucional, que pasa no tema de lingua, pero pasa noutros convenios, é algo que temos aí. É dicir, que temos un Tribunal Constitucional que quere ser un lobo solitario e non verse comprometido por unha interpretación do ordenamento xurídico no seu conxunto que inclúe as normas internacionais que España ratifica. Entón, É que outra das cuestións que se denuncia sistemáticamente é a Lei Orgánica do Poder Judicial. Que casualidade. Xusto no caso da Carta Europea, a Lei Orgánica do Poder Judicial e o feito de que os tribunais están incumprindo de forma sistemática os compromisos da Carta. Pero tampouco eu quería leválo para o tema lingüístico, era simplemente por analoxía, non, con este tipo de... Engadindo o que dixo Alba, que suscribo totalmente, un convenio internacional suscrito por España é unha lei a todos os efectos. Que pasa? Que este tipo de convenios hai que recoñecer que teñen un contido directamente obrigatorio pequeno. Optan en xeral polo soft law. Eu deixo nas mans dos estados, de cada estado asinante do convenio, o xeito de desenvolver isto, os tempos, os instrumentos concretos. Entón, é unha técnica normativa que, por un lado, propicia os consensos á hora de asinar os instrumentos internacionais, porque os estados non se ven tan atados de pés e mans, pero teñen como contrapartida que a hora da verdade, a hora de traducirse en mandatos xurídico positivos máis concretos e máis tal, pois é difícil invocar a
vinculación destes convenios, porque os convenios deixan o espazo moi aberto para que os Estados, xa digo, é unha técnica normativa moi típica do dereito internacional. Eu que estou en grupos de traballo en Estrasburgo, vexo como son os debates e ao final, claro, a maneira de chegar a un acordo é, bueno, pois nin para ti nin para min, e, bueno, pois poñemos o marco e logo xa iremos vendo. Claro, isto logo agora de ir a un tribunal e dicir, mire, é que o artigo tal, apartado tal, exixe isto, pois non o tes, esa é a realidade. Tes un marco amplo que, entón, bueno. Ben, e a última palabra desta rolda é Ana Boullón. Ben, grazas as dúas polas vosas intervencións, que efectivamente aprendemos moito. Eu quería facer unha pregunta sobre a onomástica. Sei que as dúas sodes sensibles a ese tema, non só sensibles, senón que tedes coñecementos desde esta perspectiva xurídica sobre iso. Cando ti falabas da lei de paisaxe, pois preguntábame se había algún tipo de recoñecemento da toponimia, porque a toponimia son os nomes da paisaxe. Sei que está recoñecida a toponimia na Lei de Patrimonio Material, por certo, por iniciativa da nosa academia. Era unha lei que estaba pensada para proteger os touros, pero ao final foi para outras cousas. Pero creo que nunha lei de paisaxe debería figurar nalgún momento, porque si ben a toponimia maior está regulada no nomenclator dunha determinada forma, a microtoponimia, esta que agora se veu tan afectada polos incendios, pero antes tamén polos encoros, pola plantación masiva de eucaliptos que fixo desaparecer os antigos marcos, etc. A microtoponimia non está, que eu saiba, recoñecida máis que vagamente no patrimonio material, e dame a impresión de que nunha lei de paisaxe, sobre todo en Galicia, debería ter un recoñecemento explícito. Entón, quería preguntarvos se hai algo diso. Penso que non, sen poñer a man no lume, porque non estou 100% segura, non, penso que non, penso que non. Pero, bueno, douche toda a razón, aparte de felicitarche, Ana, polas xornadas que facedes todos os anos, que penso que sensibilizan sobre un tema que é importantísimo para a identidade das comunidades nosas, forma parte da nosa cultura, é clave na relación do galego co territorio, como nomea os lugares, como todo forma parte do mesmo, non? Desa relación sensible do ser humano, da persoa, co seu entorno, que unha das manifestacións que ten é poñerlle nome, que ademais adoita responder a unhas determinadas características físicas, entón, bueno, todo forma parte do mesmo, pero contestando xa de xeito concreto a túa pregunta, eu penso que non está recoñecido como unha parte dese marco de vida, digamos, que é a paisaxe, os nomes dos lugares. Penso que non, pero forma parte do tema do que estamos falando. Que non vivimos en territorios neutros, non vivimos en... Un desenvolvemento normativo, non sei se tería a vida. Tería a cuestión, tes razón que é importante, porque se ao final chamarlle un sitio Fraga ou chamarlle auga pesada, estános dicindo algo da paisaxe, non? E hai outros lugares un pouco ca idea esa de unha visión máis omnicomprensiva do territorio, da paisaxe. Mira, hai un par de anos ou 3 chamou a atención a lei francesa de protección do patrimonio, non sei exactamente patrimonio, non era inmaterial, pero algo así rural. E era unha lei que o que quería protexer era o son da campá, das galiñas pola mañán, os cheiros rurais, frente aos urbanitas que chegaban aos sitios e dicían, ai, pero como está tocando a igrexa ás 6 da mañán? E como o veciño sale co trator, tal? E en Santiago hai uns anos o Concello lle impuxeron a sanción a un gandeiro que levaba a pastar as súas vacas ás súas leiras porque atravesaba unha pista rural e a veciña de al lado dixo que decía que se lle manchaban os baixos do coche nunha pista rural con bosta.
Entón, esa idea de que hai sitios donde protexer digamos, o patrimonio rural implica cheiros, sons, tal e cual, engarzaría bastante con esa idea, non? Os nomes dos sitios que identifican pois, unha determinada composición topográfica, física, etc. Pero por ahora non está, que eu saiba, non está na normativa. Non, é iso que aparte da lei hai un regulamento, e hai un plan, e hai de todo. Bueno, xa moi breve, porque son consciente de que... Pero o que acaba de decir Alba é unha das ideas que introduce o Convenio Europeo, que a paisaxe non só é obxecto de contemplación, senón de percepción. Isto inclúe pois, que o silencio pode ser un elemento clave dunha paisaxe, ou o cheiro, como di Alba, mirar a ría de Pontevedra cheirando a celulosa é un xeito de percibir a paisaxe pois moi condicionada negativamente. Entón, este enfoque, digamos, holístico, e por que falamos de percepción e non só de contemplación e de vista, forma parte, sí, do concepto que se vai abrindo camiño de paisaxe. Ben, pois moitas grazas de novo a Consuelo e Alba, e agora para animarnos un pouco, pois vamos a escoitar a música de Faia Díaz.